repiten 10 veces único verso da canción. A bailarina tende as mans pintadas para coller primeiro e rexeitar despois algo que vai e ven polo aire. Da roda das mulleres sai o berro zri. O príncipe Beirut inclínase ofrecéndome un vaso de té. E unha canción do norte marmulla o meu ouvido. Muller fermosa, pide unha cousa de precio. Di a letra. Cando a cantaban nas jaimas do sur, os guerreiros do norte soñaban coas súas mulleres e fuxían na noite namorados desertores. A bailarina tende as mans pintadas para coller primeiro e rexeitar despois algo que vai e ven polo aire. Da roda das mulleres sai o berro zri. O príncipe Beirut inclínase ofrecendo-me un vaso de té. É unha canción do norte marmulla o meu ouvido. Muller fermosa, pideme unha cousa de precio. Di a letra. Cando a cantaban nas jaimas do sur, os guerreiros do norte soñaban coas súas mulleres e fuxían na noite namorados desertores. Un placer estar aquí neste acto con este día que temos. Ben, isto que acabo de cantar era unha canción que fixen no seu día sobre un poema de Cunqueiro. A canción chamase, o poema de Cunqueiro é Unha canción foi prohibida no sur. Entón, vou agora cantar unha segunda canción antes de que falen os que teñen que falar. Este é un poema de Manuel Rinos que se chama Red Rose, Red Rose, Sad Rose, porque el escribe o poema tomando como referencia o verso de Yeats, Rosa vermella, rosa orgullosa, rosa triste. Coñecín algúns homes que levaron a bandeira vermella cando era pecado e fermosa como vaga de cebro. Eu mesmo tive unha nas mans unha bandeira vermella cando era pecado e fermosa como o bico de unha cigoña. Ouvín decir que hai homes
en Calcuta e Soweto, que aínda levan bandeiras vermellas fermosas como camelias nos dentes. Eu hoxe non quería falarvos da orgullosa vermella e triste bandeira que quenceu as mans dos que estaban debaixo. Pecado e fermosa como lapa do carbón, só quería falar da vaga de cebro, do bico da cigoña, da camelia entre os dentes, da lapa do carbón e da orgullosa vermella e triste rosa de Yeats. Qué bonito. Era todo unha disculpa por hospital. Sí, pero non vamos pensar con esa. A porta é singular, non? Cariño. Bueno, pois, primeiro de nada, pois agradecerlle a César este privilexio de que nos acompañe, non? E que, bueno, pois que empecemos xa con este ánimo tan apropiado para o que nos presentar hoxe, non? De mestura de rebeldía e sensibilidade, non? Isto que presentamos hoxe é o quinto volume da colección de luces, é un intento que facemos dende a revista na convicción da calidade que teñen os contidos da revista. Creemos que son pezas que merecen máis vida que a vida que dá unha revista mensual, que ainda que en papel e eso pois lle dá máis vida que outros formatos, creemos que merecen outras vidas tamén. E por iso lanzamos esta colección de libros de luces, non? E aquí recopilamos pois outro privilexio, non? Obra de Manolo, os manifestos de todos os números da revista, desde o número 1. Están organizados cronolóxicamente, por anos. O manifesto, eu creo que é un dos sinais de identidade da revista, que foi cambiando ao longo destes máis de 6 anos, pero que se mantén porque é como unha especie de berro de aquí estamos nós, e isto somos, isto queremos e isto berramos, non? Queremos que isto sexa outra vida máis para os nosos manifestos e que salgan no mundo esta vez en forma de libro. Para falar deso temos o autor, o noso director Manolo Rivas. Pois era verdade o de que realmente unha das razóns de convocarnos aquí, porque pensamos que hai que facer ben, sempre de un xeito como facemos as cousas, bastante moitas veces espontáneo, ben, cando iso César que viña, pois xa non nos importou nada máis. Bueno, lembrei moito nestes días que se nomeou unha estrela
como Rosalía de Castro, das primeiras cousas que me veo a cabeza, porque eu penso que César, Carlos Morán Fraga, fixo unha das máis fermosas versións sobre poemas de Rosalía, por exemplo, Campos Odios, que espero que despois, por favor, cante. Ben, moitas grazas a María Luisa, a todas as compañeiras e compañeiros de Luces, porque realmente este libro é un resultado dun obradoiro, dun viveiro, que figura aí o meu nome, pois é unha honra que agradezo, pero realmente é o resultado dun traballo colectivo. Eu penso que tanto a capa como tamén o deseño, que son importantes, iso que se chaman detalles lineares, tamén son moi importantes para a feitura dos libros. Os libros son a parte da natureza, como as mazás, e aquí tamén ten o espírito da onda, cada ano está sinalado por unha onda desas que chaman os marineiros vagabundas, que é un nome moi fermoso, que son as ondas que andan as ceibas. Penso que aquí está o espírito, porque tamén detrás deste libro, detrás desta obra, hai moita conversa, moita discusión, moita disidencia tamén, entón insisto no carácter de obradoiro colectivo. Eu, ademais, comecei escribindo poemas, despois contos, chegou un intre en que me decatei que o que máis escribía eran prólogos ou lineares. O ano pasado fixe 19 prólogos. Entón, pensei, había un autor que era Arturo Cuadrado, que morreu no exilio, un tipo extraordinario, que levou entre outras cousas, unha editorial que se chama Botella al Mar, con Luis Seoane, e publicou, ele facía os prólogos lineares desa colección e de moitos outros. Entón, publicou un libro que era Prólogo de Prólogos. Era o libro que publicou, era coñecido por ese libro, era autor de Prólogo de Prólogos. E entón, a última vez que me chamaron a comprólogo, dixen, mira, que eu estou facendo moitos prólogos, vou aparecer como prologuista. Eu quería aparecer como escritor, na guía telefónica, como Rafael Dieste, que era o meu sonho así de La Paz, cando vin Rafael Dieste buscando para facerse unha entrevista para unha revista que facíamos no Instituto de Morelos. Entón, alguén me dixo, mira na guía telefónica, efectivamente, ali estaba Rafael Dieste, escritor. Dixen, xa sei o que quero, sei. Entón, chamaron e dixen, mira, eu quería ser escritor, non prologista. Entonces, dixen, pois faime un epílogo. E, hostia, entón vou aparecer como epiloguista. Entón, realmente, agora descubro que o que me gustaba era escribir manifestos e ser un manifestante. Entón, a idea, penso, era compartir convosco, porque tamén trátase falamos de que esta era unha sesión vermú, non facer publicidade deshonesta, non? Realmente temos algo de vermú por aí, e de chocolate tamén, alternativo. Entón, pois, eu penso que reflite algún dos textos no que pensei, pois tamén o que a historia de Luces, a historia do tempo que vivimos, e tamén a intención de producir tempo. Eu penso que é unha das modestas intencións que tivemos, cando soñamos esta revista, todo o que veu despois, os círculos concéntricos, esa idea de que a verdadeira revolución sería producir un tempo diferente, outro tempo, contribuir a crear outro tempo, que non sexa o da maquinaria pesada, da historia, que esa pisoadora que nos vai esmagando e que nos leva ás veces a rastro sin saber onde. Ese mago entolecido, no que falou, por certo, no Manifesto Comunista
Carlos Marx, un dos textos máis políticos máis famosos e interesantes e cosas que se escribiron cando falaba do mago entolecido, que é realmente este capitalismo impaciente que está destruindo o planeta, non? E utilizaba esa imaxe tan atinada, non? Bueno, luces, isto é o que dicíamos, entre outros anacos no primeiro manifesto, luces é situacionista, é dicir, inconformista e disidente. É o local universal, o lugar onde pousa a esfera, a toma de terra da humanidade a que chamamos Galiza. É o centro excéntrico do libre pensamento, o andar ás cegas, mesmo ilísimos inimigos, a sumisión e a indiferenza. O contrasinal é a ironía. E despois hai un texto de 2014, por exemplo, que é Apocalipse e Reexistencia. Da habitual ollada informativa sobre África, sostiña Jean Baudrillard que era a propia de quen só e quen de ver un xacemento catastrófico. África como un xacemento catastrófico. Tamén en Galicia adoita expresarse a queixa de que así somos vistos como un país de páxina de sucesos, abastecedor de catástrofes e calamidades para o consumo interior e exterior. Antes, crimes de romance de cego. Agora, auténticos casos mafiosos, mesmo redes de vanguarda criminal. A terra galega aparece como unha marca de sinistro total. Mesmo podemos exercer o dereito a unha retranca da desgraza. Non foi Miña Terra Galega o maior éxito de sinistro total? O mal de aire era a denominación popular para as doenzas inexplicables. Hai tempadas en que un mal de aire abrangue o colectivo e mesmo semella cinguirse a historia de Galicia coa teima dunha peste que tingue os outos de necrose. Rachas históricas en que o negra sombra se entoa cun sentimento de verdadeiro himno. Esa negra sombra tense case a condición dunha propiedade material, dunha lousa que paira sobre nós e que nos pertence. Velaí a consigna irónica: a nosa sombra é nosa. A ver, outro anaco por aquí, riqueza miserável, anemia democrática. Unha vez máis descarrila a teoría do progreso imparável. Un xuíz do Supremo Español, reputado fontaneiro nos sumidoiros conservadores, ven de ser sorprendido na aurora madrileña conducindo ebrio, a gran velocidade e sen casco. Iso sí que é un xuíz. O dei era unha moto, mas así vai a maquinaria pesada do capitalismo contemporáneo, cunha condución cega por intoxicación estimulante e un rumbo destructor. Estamos no século XXI e aumentan as desigualdades dun xeito exponencial. Por unha banda, entre os estados máis opulentos e os máis pobres. Sen ir máis lonxe, velaí a desunión europea. Os lobos comen as ovellas e por riba chaman os porcos. E no interior das sociedades medran as fendas, con fortalezas de luso illadas do inmenso deslugar da pobreza e a marxinación. Aquela crianza caníbal que naceu da inseminación de Ronald Reagan e Margaret Thatcher está a comer as clases medias que tanto aplaudiron a cópula das dúas estrelas da gran produtora Neocom. A diagnose é a extrema desigualdade e o maior efecto é a anemia democrática. Que oráculo ou cinzán ia predecir que o libro máis lido da economía na altura en que estamos, ia ser un remake do Capital de Carlos Marx como o capitalismo do século XXI de Tomás Piketty. E isto tamén Owen Jones, Zygmunt Bauman, Martha Nussbaum e tantos outros. Os vagalumes resolven. Dicían, se os ricos son máis ricos, algo lles tocará a todos, os vómitos. Mas os ricos decidiron que mesmo quedarían coas obras, coas faragullas, co lixo, que lean e rebenten. E aquí tiñamos o galego na fronteira de extinción, se tocamos algúns
a línea de algúns temas de Olladas, así o xeito da Arcea, da sentinela do bosque, da Fraga, Olladas Gigatorias, que é o pasado a ave que primeiro avisa do perigo. Porque ten esa ollada, non ten área cega, non é como a nós, depredadora, ademais é vegana, non ten área cega, é toda a área de visión, 360 grados de visión. O que intentamos tamén achegarnos un pouco a esa visión. O galego na fronteira de extinción. Benvido, Xosé. O galego na fronteira de extinción. Verbo da tragedia, os gregos deronlle moitas voltas ao concepto de dignidade na caída. Arredor nosa, neste tempo, estánse a banear e derrubar moitas cousas, mas non vemos inquedanza moral polo xeito de caer. Semella que a cuestión da dignidade na caída desapareceu e que o único importante é caer de pé, abarrar os privilexios mentres duren, utilizar o poder como unha rede de pesca ilegal, non declarada, non regulada, e mesmo deixar detrás un espazo esquilmado, o territorio da extinción. Cando falamos da extinción, falamos do irreversible, do irrecuperável. É unha palabra tan forte que compre utilizala con rigor, como as chamadas de auxilio na tempestade. No debate sobre o futuro do idioma galego, e no eido dos que compartían a defensa da lingua propia de Galicia, adoitaba haber dúas liñas que ás veces se entrelazaban e outras se afastaban. A do optimismo moderado, a política de facer país, e a apocalíptica camisola de No Future. Hoxe, é xa moi difícil atopar algún moderado optimista. O perigo de extinción do galego non é unha hipótese exagerada. Non é a fatalidade, un destino tráxico, o que está a achicar o galego até convertelo nunha especie ameazada. O proceso é visible, agás para os que prefiran mirar para outro lado. O galego está a ser atrofiado polas malas artes dunha política rastreira. O último episodio da asfixia é a súa práctica expulsión das escolas da infancia. Esta política caerá sen dignidade na caída. A tarefa agora é crear na sociedade espazos emancipados, que Galiza non sexa territorio de extinción. Dous máis, porque tampouco hai que usar, por exemplo, este que xa de marzo de 2018, penso que conecta con esta idea que falábamos o primeiro de producir tempo e de estar coa xente que produce un temporada. A revolución feiticeira fronte ao réxime viril. Nunca, como neste tempo, abanearan de tal xeito as estruturas do mundo chantado como un dominio machista. É un dominio que abrangue a terra como un único predio onde a explotación e sometemento da muller dase de xeito global. Pode haber diferentes intensidades no mapamundi desa subalternación, explotación, maltrato e violencia. Pode haber países e espazos avanzados, como Islandia, onde a loita da muller acadou maior respeto e condición de igualdade. Pero estas raras excepcionalidades non fan máis que pôr en evidencia que gran parte do mundo pode ser un castelo dos horrores e unha colonia penitenciaria para a muller. Un estado de guerra depredatoria tamén. Esas imaxes recorrentes de mozas violadas e queimadas vivas na India é a manifestación máis horrorosa. Pero no mundo resístanse de media anual perto de 100.000 feminicidios. O que hai que sumar a esclavitude sexual e a trata e posa de nenas e mulleres non só a colá, senón tamén no submundo sinistro. Mas non se pode esquecer que esta secular ditadura patriarcal non só se sostén coa afirmación da supremacía do macho, senón tamén co activismo, cun activo
antifeminismo. Desde os grandes sabios do mundo clásico, como Aristóteles, até os filósofos da Ilustración, como Rousseau, perdían todas as luces cando trataban da muller. Un ser inferior, mesmo desposuído de alma, destinado á procreación. Mais ese pasado da intelectualidade torda non pasou. Xentes de renome no xornalismo e na cultura sitúanse na fura reaccionaria do histerismo masculino que se alporiza ante estas movilizacións feministas como a do 8 de marzo que están a desbordar todas as represas. Eses cráneos mandóns, patéticos galos do tertulianismo, epígonos doentes do poder viril, non se decatan de que o que está a ocorrer non é unha revolta pasaseira, senón unha revolución civilizadora que están a tecer as mulleres e que atinxe o xeito de vida no mundo inteiro. O caso da Manada fixo visível a vertente criminal do machismo e a sentenza reflectiu o sistema como un castelo dominado pola injustiza do poder viril. Un pasado podre que aínda non pasou. Mais o que cambia todo o relato, a grande alborada histórica, son as mulleres coa xustiza pola man. Rematamos, por exemplo, con un dos últimos deste ano, que é Memoria da Liberdade, Corazón do Porvir. Onde habita a memoria? O lugar da memoria está no corazón do porvir. É a raizame que terma da esperanza na intemperie. O lévedo que a fai fermentar. O espazo que fai posible o anovo dese acordo secreto entre xeracións. A transmisión da clave que mantén acesa a conciencia e que deslinda a traveso dos tempos os almeiros da humanidade fronte ás marcas de medo onde arrasa a depredación e os mecanismos de dominación que esquilman a un tempo seres e almas. Fago un paréntesis aquí para decir que hoxe podemos lembrar este texto, pode ser un xeito de manesear e lembrar a Camilo de Dios que morreu estes días, non? Un valente. Ese activismo insursente da memoria, esa condición de sentinela irredutível, foi o que impediu que se consumaran as grandes operacións de falsificación da historia. Entre elas, a da amnesia programada sobre o réxime criminal do fascismo español que ocupou o Estado despois de reconquistar o propio país cunha guerra colonial. Como dixo un viriato portugués, voluntario profranquista que volveu aos 6 meses no 36 horrorizado ao seu país, os franquistas son fascistas demais. Ese intento de borrado do disco duro da historia a que ven prejudicando é a democracia. Non hai democracia sen o pole da memoria democrática. E aquí mesmo se impediu a existencia dunha materia escolar, a educación para a cidadanía, que incluíse esa tarefa de mínima moralidade cívica. É dicir, unha historia común de republicanismo, de laicismo, de igualdade e de federalismo. A transición converteuse nun ilusionismo cando pretendeu por coroa monárquica a esa cultura republicana. A memoria democrática é antifascista e antifranquista ou non é. A chamada memoria histórica puso fin a esa prestidigitación fraudulenta. Daí tamén a operación reaccionaria da contramemoria. Os que falan de non mirar ao pasado andan agora na procesión dos reis católicos e mesmo a nostalgia imperial, que esa sí que é nostalgia demais. O que nunca é demais, tal como están as cousas, é a memoria histórica da liberdade, esa que limpa o medo, como escribiu o historiador Joseph Hadim Yerusami. Se esa é a opción, pronúnciome polo exceso antes que pola falta, pois o meu terror a esquecer é maior que o meu terror a ter demasiado que lembrar.
Gracias. Moitas grazas por vires neste día maravilloso. Agora pois seguimos escoitando a César. Vas cantar a Rosalía, non? Era evidente, xa. Despois pois partiremos. Logo temos sesión Bermú, así que chegademos. Bueno, vou cantar entón dúas cancións para acabar o acto e logo haberá que tomar acto. Ben, pois, esta canción, se a xente a busca polo título que eu lle dei, que Ódiote, pois igual non é tan fácil de contar, porque é unha parte dun poema. O poema é longo, un poema que se chama Encornes. Encornes é unha parte de Santiago, que foi onde naceu Rosalía. Pois, segundo se sai para Conxo. De feito, eu, a miña familia, vivimos ali ao lado do tempo, porque o meu pai era xefe de estación, e estivemos un tempo vivendo en Santiago, e son casualidades. Entón, esta canción é moi rosaliana, porque, bueno, creo que está todo a esencia do que entendemos por lírica rosaliana está aquí. Ódiote, campo fresco, cos teus verdes balado, cos teus altos loureiros e os teus camiños brancos, sembrados de violetas, cobertos de emparrado. Odio vos, montes suaves, que o sol poniente aluma, que en noites máis sereas vim o fulgor da lúa, e onde en mellores días vago polas alturas. E ti tamén, pequeno río, cal noutro hermoso, tamén aborrecido és entre os meus recordos, porque vos amei tanto e porque así vos odio. E ti tamén, pequeno río, cal noutro hermoso, tamén aborrecido és entre os meus recordos, porque vos amei tanto e porque así vos odio. Ódiote, campo fresco, cos teus verdes balado, cos teus altos loureiros e os teus camiños brancos, sembrados de violetas, cobertos de emparrado. Odio vos, montes suaves, que o sol poniente aluma, que en noites máis sereas vim o fulgor da lúa, e onde en mellores días vaguei polas alturas. E ti tamén, pequeno río, cal noutro hermoso, tamén aborrecido és entre os meus recordos, porque vos amei tanto e porque así vos odio. Tamén, pequeno río, cal noutro hermoso, tamén aborrecido és entre os meus recordos, porque vos amei tanto e porque así vos odio.
imos acabar con unha canción que además hasta aquí Xosé Manuel Pereiro. Que Que son, A letra no, é unha canción de Lois Pereiro que eu musiquei hai uns cuantos anos que fóramos a unha homenaxe a Monforte. A ver se me sai. Agora pecha os ollos e imagina. Agora pecha os ollos e imagina que o que escoitas é unha pregaria atea dirixida a ti na escuridade por unha voz invisible e perdida nos templos de un amor ritualizado. Escoita como atravesa o silencio ese rumor carnal desesperado que se achega nocturno a tua existencia, contagiando os teus desejos e penetrando en ti, vai se asentando inaudible e fatal nas tuas entrañas. Agora pecha os ollos, imagina. Agora pecha os ollos e imagina que o que escoitas é unha pregaria atea dirixida a ti na escuridade por unha voz invisible e perdida nos templos de un amor ritualizado. Escoita como atravesa o silencio ese rumor carnal desesperado que se achega nocturno a tua existencia, contagiando os teus desejos e penetrando en ti, vai se assentando inaudível e fatal nas tuas entrañas, e penetrando en ti, vai se assentando inaudível e fatal nas tuas entrañas, e penetrando en ti, vai se assentando inaudible e fatal nas tuas entrañas. Outro día, ali no moito punto, tocara que había moito tempo que non tocaba el lado de inverno. A ver si coreamos o estribillo. Unha balada irlandesa para abrir a beira onde xazos no man morra rosas, oh Dani,
grandeza para seguir o corvo que leva a touriña. Morren as rosas, oh Dani, oh Dani. Morren as rosas, oh Dani, oh Dani. Grandeza para que os fillos non perdan a memoria do pan. Morren as rosas, oh Dani, oh Dani. Morren as rosas, oh Dani, oh Dani. Para que a morte de hoxe sexa vida mañá. Morren as rosas, oh Dani, oh Dani. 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 Qué pena que acabou. Quietos aí. Non vou cantar, non haxa medo. Sí. No, Que cante. pero é o momento de, non sei, da demostración comercial sin compromiso. Non é todo tal. Nós penso que de xusto recoñecelo, fixemos un manifesto por dúas cousas. Unha, porque foi un reto que nos propuxo o primeiro coordinador de luces, Iago Martínez. E despois porque nós, neste mundo en que os diarios independentes non teñen opinión, non teñen voz, non teñen editorial, nós pensamos que era algo que temos que facer, temos que decir o que pensamos, porque nós non somos unha revista para todos, nós somos unha revista para vos e con algo que ten moi claro o que quere ser, que se é unha revista, Manolo chama activista, podemos chamar militante, e unha revista que quere, necesita o compromiso un pouco de todos. Por eso fixemos a revista, por eso fixemos a página web Luces Gal, por eso acabamos de constituir a Fundación Luces, para promover o caos, a subversión e o que faga falta, porque penso que fai moita falta. 2020 vai ser un ano distinto para Luces, vai ser un ano, como din os economistas, un ciclo expansivo, eso espero, e entón o que quero pedirvos, aproveitando que vistes aquí atraídos pola papancia e pola bebancia, que teñades un compromiso cada vez maior con Luces. Moitas gracias. Bueno, a todo esto, os libros e todo o que hai aquí, menos os ordenadores, podese comprar.